Bos días a todos, moitísimas grazas a todos por estar aquí hoxe, por asistir a esta videoconferencia cos do Ano Internacional da Saúde, do mes da Ciencia en Galego, do 11º día da Ciencia en Galego. Moitas grazas a xente de Iga Ciencia por convidarme, a estar aquí. E nada, no ratiño que vamos a pasar, a miña intención é que vexades cal é o proceso de videoproducción. Entón, bueno, presentarme un pouquiño. Eu son Xacobo de Toro, eu son profesor de bioloxía e xeoloxía e comecei a facer, máis ben a traballar ao audiovisual na aula hai xa pois 10 anos, non? Vin do poder que tiña usar vídeos na aula daquela, pois aínda non había as vantaxes que ten hoxe en día pois os móviles, non? Que podemos usar un móvil na aula e gravarnos e dar a oportunidade de verse todo dun xeito moi rápido. Daquela pois aínda non había estas achegas tecnolóxicas que chegaron nos últimos anos, que fan todo moito máis doado. Bueno, pois a cuestión é que eu cos meus alumnos pois comecei a usar YouTube porque podía descargar algúns vídeos científicos que publicaban algúns científicos das súas investigacións no YouTube. Pois, en concreto, lembrome un moi específico que era dunha ameba movendo os seus pseudópodos polo substrato, porque era unha clase de primeiro da ESO e o día anterior lle dixera aos alumnos facendo un debuxo: chicos, vedes, vos imaginades como sería isto? Porque daquela, pois, non había canóns nas aulas, aínda que non o creades. Non había canóns, non había ordenador, entonces había que facer o debuxo a man e con unha foto moi cutre que había no libro, moi pequerrechiña, vamos. Era todo un acto de fe, de abstracción, de imaginación. Entón, eu dicía, imagínate isto, e me preguntaban, como é? Moi pequeno? Eu, moi pequeno, pero poderíamolo ver? Non o poderíades ver. Precisaríades un microscopio, tampouco tiñamos o laboratorio a nosa disposición. Entón eu me din de conta de que igual habería por aí algún programa para capturar a pantalla, e iso foi o que fixen. Empecé a navegar polo Google, descubrí un programa que se chamaba Camtasia, que dende aquela veño usando moito, e me permitía facer unha captura de YouTube. Aquelo podía levar nun pincho para poñelo non nun ordenador, nun reproductor DVD portátil que conectaba a unha tele destas inmensas de tubo, e eso sobre o puñamos nun carrito e o levábamos de aula en aula, non? E así empezou todo, e logo xa empezaría a gravar material meu para poñerlo e tamén que eles o usasen na aula. Bueno, pois eso foron un pouco os comezos e ata chegar ao que fago hoxe en día. Algúns dos proxectos, vou vos poñer aquí a presentación, algúns dos proxectos máis bueno, non sei se dicir importantes, polo menos que tiveran máis repercusión, porque decidesmo vos, tanto os alumnos que os metedes polo meu YouTube e me comentades, como algúns profes que me din que usan na aula, pois son Xeoclip e Meteoxenios. Xeoclip, que son vídeos curtos de xeoloxía, que me consta que o ano pasado moitos de vos os usáchedes e tamén este ano. A idea é facer material audiovisual moi cortiño e que se adapte ao que precisades na clase, vale? Seguindo o currículum, había grandes documentais, pero non había material específico para a xeoloxía, por exemplo, para explicar na aula, non? Cousas, temas en concreto. Outro proxecto que tedes aquí, que é o de Meteoxenios, que xa é máis, bueno, cando digo antigo, ten 4 ou 5 anos, que non é tanto, pero no mundo no que vamos, pois xa me parece que quedou ali hai moitísimo tempo. Vos comentaba que Meteoxenios xurdiu para dar para cubrir a necesidade de formación nun programa que se chama Meteoscolas, que igual algúns de vos participachedes, que era para que o alumnado, pois, cunha serie de vídeos aprendese conceptos de meteoroloxía e climatoloxía, non?
seguindo así con esta evolución dos acontecementos, pois agora xa temos páxina que estamos montando, non están todos ni moito menos, a verdade é que aínda de todos os vídeos que temos que están en YouTube, que podes atopar no meu YouTube, que é Xacobo Profe de Ciencias, ou se escribís Xacobo de Toro en YouTube xa vos aparece, ou buscades algún dos proxectos, Xeoclip, por exemplo, saides directos, pero estámoslo montando nunha página web para que podades atopar tanto apuntamentos como cuestionarios, como vídeos, todo a golpe de nada, moi rápido, moi ordenadiño, non? Entón, aí vos deixo a página que se chama xeoclip.com, que calquera suxerencia que me podas facer nas redes, pois benvido está. O meu hashtag é Xacobo de Toro, entón facilmente me podedes etiquetar e facer preguntiñas se queredes, non? Igual que para esta charla teño por aquí o móvil a man, entonces se escribides algunha preguntiña tanto no YouTube como por aquí no chat, eso, como os dicía, no chat de YouTube, como no Twitter, se facedes algunha pregunta tratarei eu de respondérvola pois ao longo desta explicación e se non ao longo dos vindeiros das vindeiras horas ou días, vale? Se son moitísimas, que non creo que haxa tantas. Bueno, entón aquí vos deixo a páxina, por se acaso queredes velo, pero para facer todo isto, e que é o primeiro consello que eu vos dou para facer un vídeo de ciencia, científico, ou un audiovisual para aula no que expliquedes pois algún concepto que os pidan na clase, etc., e que é extrapolable ao resto da vosa vida, é buscade un bo equipo con quen traballar, uns bons compañeiros, porque realmente o que temos que facer nun equipo de videoproducción como é o meu, que inicialmente era o só, logo con un compañeiro, con Jorge Gutiérrez de Física e Química, logo con Adela Otero, logo, é dicir, foi medrando, ahora vos presento que teño por aí algunha imaxen. Pois o que temos que facer é aunar coñecementos. De nada serve que todos saibamos editar ou gravar vídeos se non hai alguén moi bo que poida revisar pois os guións, se non hai alguén moi bo que poida revisar a composición dos planos, se non hai alguén moi bo que che poida dar feedback, etc. Entón, aquí temos da serie Xeoclip Adela Otero. Antes que Adela estaba Jorge Gutiérrez no proxecto de Meteosenios, que non me saltou agora a diapositiva, pensaba que estaba aquí. Sinto, me estás vendo, Jorge, perdoa. Pero bueno, antes que Adela, pues comecei facendo vídeos con Jorge, que foi un pouco cando deseñamos un sistema de videoproducción un poquinho máis elaborado. Logo verían os vídeos con Adela, con Xeoclip, con Adela Otero, profesora de bioloxía. E xa nos últimos, pois con Rocío Romar, con Fernanda Molto e con Alberto Fortes. Diredes, pero son todos xeólogos ou son todos profesores de ciencia? Non, ni moito menos. Eu, para empezar, non son xeólogo, eu son biólogo. O que pasa é que trato de facer divulgación científica deste tema e por unha necesidade, que era que me faltaban estos vídeos curtiños que vos comentaba. Había moitos de bioloxía, pero non tanto de xeoloxía, e menos aínda o que eu buscaba, e cando comecei con Adela e con Rocío a facer isto, que fosen localizados aquí en Galicia. É dicir, que se falábamos dunha falla, ou se falábamos dunha dobra, ou se falábamos dun cantil, como vedes aí na Praia das Catedrais, pois que fose un sitio que poiderades, despois de ver un vídeo noso, facer unha visita co voso centro ou un fin de semana coa familia, pois ir a talo. E aquilo que vichedes en vídeo, aquelas explicacións teóricas que viades no libro, poder velas in situ cunha pequena excursión. Entón, vos dicía, eu son biólogo, como vos comentaba. Rocío, que é xeógrafa, profesora tamén de lingua galega. Fernanda Molto, que é profesora de educación plástica visual. E Alberto, que é profe de mates, pero que tampouco é matemático, sino que é de formación arquitecto. Ainda que, bueno, matemática sabe un montón, por suposto, pero que é fantástico poder ter un equipo multidisciplinar, porque aprendemos moitísimo. Se escoitáis por aí ruido, que teño neno por aí que así non pude ir ao cole. Vos comentaba que é fantástico poder ter equipos multidisciplinares, porque aprendemos uns dos outros, e ali onde un non sabe ou non chega, hai outro que lle bota unha man,
ou simplemente, aínda que saibamos todos, pois poder contrastar e confrontar ideas, visións de como se van a facer as cousas. O que vos dicía, eu quero nesta charla contarvos como un proceso de produción dunha curta científica ou de un pequeno documental científico e que vos va a valer para o que fagades vos, seguro, non? Entón, se vos fixades, todos os proxectos audiovisuais contan dunha serie de pasos que, aínda que sexan para falar de ciencia ou aínda que sexan para falar, non sei, dun aspecto do tema que queirades, contan dos seguintes pasos. O primeiro é a preproducción. Logo vamos a ver con máis detalle, pero ven sendo todo aquilo que decides antes de coller unha cámara e poñerte a gravar. Este paso é importantísimo, moi importante, porque vai definir todo o que vas facer logo. Logo temos a rodaxe, que é o paso no que gravamos e os intérpretes, os presentadores falan á cámara, se visita e se viaxa as localizacións que vayas que vayan a aparecer nos teus documentais neste caso, etc. Entonces, todo o que fagamos aí pertence á fase de rodaxe. Eu creo que está bastante clara. Logo temos aquí a fase de edición, que vos puxen aquí un ordenador editando, pois sería eso, a fase na que, e crédeme que lle dedicaredes moito tempo se algún día facedes, que consiste en editar o vídeo. Hai que facer unha escolma de todo o material que gravaches, que normalmente é moitísimo, e poñerte a editar no programa de ordenador. Logo, se queredes, vos amoso algún, pois, o meu proxecto, algún dos proxectos na liña de edición, para que vexades por dentro como é o software de edición. E logo, por último, pois estaría a fase de difusión. Nos o que gravamos, o proxecto xa exportado e editado, o vídeo final, temos que compartilo pois co resto de compañeiros, porque este traballo facémolo para que sexa un traballo que valga para as aulas, para os compañeiros, para o alumnado noso, pero tamén se vale en outros centros ou incluso en outros países, que a mitad das visitas pois veñen de outros países, pois que podan acceder a eles. Vale, volvo para aquí. Bueno, pois moitos de vos estades alucinando, mo dixeches outro día, que é isto de conceptos e conceptos? Bueno, eu que xa empezo a ser un pouco viejuno, que xa pasou da cuarentena, xa adentreime nela. Este era unha película chamada Airbag, e este era un dos nosos grandes actores chamados Manquiña, e que falaba na película de El concepto es el concepto. Hai moitos anos era moi famoso e todos era unha muletilla que facíamos. Se non a coñecedes, aconsello vos que vexades Airbag algún día, porque é moi divertida. A cuestión é que, como decía Manquiña, el concepto, pois ese é o primeiro que temos que facer na preproducción. Antes de coller unha cámara, antes de coller un móvil e poñernos a gravar, pois o que temos que facer, me din por aquí que casi non se o vídeo. A ver. Pero a mí me estades escoitando, verdad? Perdóade, me acaban de chivar por aí que non se escoita, non sei se foi o vídeo que vos acabo de poñer ou a min. Inés, se me está escoitando? Inés é de Iga Ciencia, está me vendo. A ver que me dice. Si no... xa me está escribindo. Sí, a mí se me escoita ben. Vale, foi o vídeo. Bueno, nada, como a presentación, se queres vola paso. Aquí no vídeo salía o que vos dicía, Manquiña dicindo do concepto. Bueno, antes de facer vale, esta acción de coller e gravar, temos que pensar que é o que vamos a gravar, de acordo? Temos que pensar que é o que vamos a traballar, en que lugar vamos facelo, que vamos a dicir. Logo tamén como imos aparecernos diante da cámara. Vou ser un profesor serio que vai dar unha lección magistral moi sesuda, ou vou ser un profe pois un pouco máis enrollado, ou directamente non vou ser un profe, sino que vou ser pois un
un presentador que está aí, que teño incluso unha vertinte cómica, ou non, vale? Ou non. Entón todo iso hai que decidilo. Como vamos a ir a cámara? Non vale decidirlo no momento, porque logo o resultado pues, pode ser un desastre. Pode ser que nunhas tomas a tua atitude sexa de profe sesudo, como os decía outra, en outras que sexas un profe pues, enrollado contando chistes. Si nunhas tomas saes dun xeito, de outras de outro diferente, pois a xente quedará abarallada, un pouco descolocada de que vai o teu vídeo, non? Entonces tedes que ter unha coherencia aí. Para facer iso, pois vos deixo aquí o amigo Tarantino. Que decía Tarantino? Dicía o seguinte: roubo de todas e cada unha das películas que se fixeron. Se algo ten a miña obra, é que tomo isto de aquí e de acolá e mesturo. O señor Quentin Tarantino. Bueno, pois vos, eu creo que deberíades de facer o mesmo. Non é que faga aquí apoloxía do copieteo, senón que o que pretendo é que vos, se ides facer unha curta científica, neste caso de xeoloxía, porque o que toca, pero queredes facer unha curta, non sei, sobre a célula ou sobre mesmo unha explicación que estedes facendo de unhas prácticas de laboratorio, pois mesmo unhas prácticas de laboratorio estaría moi ben que vos, o que fixerades, fose, pois, mirar que foi o que fixeron outras persoas antes. É o que se chama o status quo, o estado da cuestión, e o que vos diría tamén o vosso profesor ou profesora de literatura, ¿no? A hora de facer unha redacción. Fágame unha redacción. Ella facedes. E vos dirá, señor, señorita, por favor, lean vostedes moito antes de poñerse a escribir, porque se leen moito, van ter ideas, van ter recursos, van ter exemplos, xa non que copiar, sino para fonte de inspiración, etc. Pois na linguaxe audiovisual, na videoproducción é o mesmo. Se ti queres facer un vídeo, pois terás que ver que foi o que fixeron outros para poder inspirarte, neste caso. Entón, isto que tedes aquí é unha captura de pantalla no YouTube, que puxen aquí Geology. Aquí tedes Bosman Sainz, que é un profe de ciencias que facía uns vídeos moi chulos nos que aparecía aquí coa cabeciña, que parecía unha foto carné coa PowerPoint por detrás, que é parecido ao que teño agora. O que pasa que eu creo que nos vídeos é interesante pois, ir saltando, como vedes aquí, diferentes encadres, que será algo que vos conte logo vos explico. Por agora volvemos aquí a este. Logo temos aquí outro que é eran uns vídeos moi chulos de xeoloxía. Temos aquí outro da BBC, que era bestial, que me inspirou un pouco para facer os últimos vídeos de Xeoclip, no que un presentador estaba no medio do campo explicando pues, procesos xeolóxicos e acontecementos, e usaban moito dron, no? De repente, claro, daste conta que ter unha vista desde arriba pues, aporta unha serie de matices, ese tipo de plano que se chama gran plano, que contextualiza genial. Non esquezades que moitas veces nos subimos a un mirador arriba dun outeiro ou dunha montaña para ter perspectiva, para poder ver ao grande. Entón a xeoloxía moitas veces precisa dese tipo de planos. Bueno, e aquí temos outros exemplos nos que eran PowerPoints narrados, unha voz en off que contaba, etc. Pois fixen iso, mirar todo tipo de vídeos, facerme unha idea, apuntar aquelas cuestións que me gustaban de cada un deles, tamén anotar as dificultades técnicas que tiña cada un deles e logo pensar se eu podía cometer pues, algún deses vídeos ou non, porque igual pues, había máis que motivos para pensar que non podía. Logo o seguinte que temos que facer unha vez que ese paso de vale, eu vou facer pues, un vídeo no que eu vou sair no campo falando e vai haber un montón de planos fora, non vamos a ter prácticamente nada pues, dentro dun laboratorio, vai ser todo fora. Pois tes que decidir o que vos dicía antes, cal é o teu rol, cal é o teu papel dentro dese vídeo. Pois aquí vos deixo diferentes modelos. Cando digo modelos, son interpretacións que ten o presentador, igual que faría un actor dentro desa videoproducción. Entonces, aquí temos diferentes científicos e neste caso tamén xente que non é científica, como este que era un actor, aínda que agora
que era o intérprete de O Mundo de Big Man, que eu cando era pequeno comendo bocatas de nocilla, de nocilla e o que se terciase, o que huese, claro, de merenda, cando só botaban na galega un programa que se chamaba o Xabarín Club, que ahora a ver se o podemos recuperar, verdad? Xa que estamos no día da ciencia en galego, no mes da ciencia en galego, pois eu canto non aprendín vendo no noso idioma, que no meu idioma materno, que é o galego, pero sobre todo aprendendo de ciencia, de un sitio natural, non? Sin ter que reivindicalo como xe. E este señor, O Mundo de Big Man, tiña un corte así moi simpático, con un toque de humor, e hoxe en día ainda sigue facendo programas científicos. Pero temos por aquí o señor Sagan, que era, pois, un paradigma, ¿no? da divulgación científica, un astrofísico tan bo como o señor Neil deGrasse Tyson, que foi discípulo del e que siguen facendo divulgación científica en grandes producións e que vos aconsello moitísimo. Este señor fixo unha serie que se chamaba Cosmos, pois Cosmos 2. Bill Nye, que traballou con programas que hai tempo, cando digo hai tempo, nos 90s, eran os meus anos mozos de cando eu tiña a vosa idade, facía programas para Walt Disney de ciencia, e tiña un toque de humor, entonces tamén non os vira, daquela non os vía, vinos a posteriori, e están realmente fantásticos. Pero temos aquí produto nacional, por suposto, temos aquí a Crespo, que vos puxen como exemplo, e logo temos por aquí a Xurxo Mariño, que é un gran divulgador, que xa hai un montón de anos comezou a facer ciencia, a divulgar ciencia en galego. Débora Ciencia, xa máis recente, en estos anos que participa en órbita laica, igual que participou en Aquelando coa xente de Aquelando, ¿no? Que vos recomendo que podes ver no YouTube, podes recuperar os capítulos. E a onde iba con todo isto, non quero enrollarme, pois que cada un deles adoita unha actitude diante da cámara, comunica, que é o que estamos facendo, é o que fago aquí agora mesmo con vos, estou facendo unha comunicación e teño que pensar, que decidir como vou a sair diante da cámara, non? Entón, aquí, nesta escolma, pois tedes diferentes exemplos. Hai moitos máis, pero estes son algúns dos que, pois a min gústame. E mirei moitos vídeos para ver como comunicaban ciencia, para poder eu decidir como iba a facelo eu. Deixa de poñer aquí, porque teño un poquito de sombra, así me... Vale. Bueno, pois, entón, temos que decidir como iba a ser o formato do vídeo, temos que decidir como vamos a comunicar diante do vídeo. Outra cosa que temos que facer é, pois, como van ser os nosos vídeos. Entón, cando fagades algo ao inicio no audiovisual, e como comenzaron absolutamente tamén todos os directores de cine, ben o sabedes, é facendo curtas. Non se vos ocurra metervos nunha produción de media hora, unha hora, hora e media, como fixen eu, que duraba media hora o meu primeiro vídeo de divulgación científica con un profesor de botánica, con Manuel Pimentel. Si estás por aí, te mando un saúdo. Hola, Manu, grazas por deixarte enlear nas miñas tolemias. Pero aquelo foi unha tolería. Iniciarvos nun proxecto audiovisual de media hora, pois é moitísimo, porque hai moitas probabilidades de que fracase. Porque igual te quedas polo medio, igual xa o ordenador xa non é capaz de editar o vídeo, que foi o que me pasou a mí, tiven que cambiar de ordenador a mitad do proxecto, non era capaz logo de exportalo, necesitei que me prestase un ordenador de outra persona, e daquela levoulle 5 horas exportar tras varios intentos. Entón, a onde vou? Para comezar, e sobre todo porque hoxe en día vos, que sodes xente que consume TikToks de canto é 20-30 segundos, pois é moito mellor facer vídeos cortiños de 3 a 5 minutos, os tutoriais, vale? E se unha videolección, facer proxectos de 7 a 9 minutos como moito. Eso quere decir que si explicar a tectónica de placas me leva
15 minutos tiña que facelo resumindo, non. O que quere decir é que é mellor que fagamos varios vídeos máis cortiños, dividido por capítulos, de igual xeito que nun libro non tedes un libro, non tedes unha redacción de principio a fin, sino que hai capítulos, e dentro dos capítulos hai epígrafes, e dentro dos epígrafes hai parágrafos. É dicir, hai lugares nos que se poden compartimentar a información e poderíamos cortar un libro, incluso os libros poderíamos entregalo por fascículos. Pois esta é a idea, que vos poidades facer unidades estruturais de información máis cortiñas para quen o vexa e sexa máis fácil asimilalo, e sobre todo cando distribuades pois por internet, pola canle que vos consideredes oportuna, pois sexa fácil buscar, non? Aquí tedes este exemplo que os poño. Imaginade pois unha canle de arte, no canto de ter un vídeo no que explicades todas as técnicas, pois tedes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vídeos nos que cada unha explicades cada unha desas artes, e sempre seguindo o que vos dicía, a mesma unidade estrutural e de formato. Bueno, tamén hai outra razón moi importante para facer isto, e é que pois cando eu comecei a facer vídeos mirei o que dicía a bibliografía científica sobre videoproducción. Hai un chico que se chama Philip Guo que traballou facendo unha investigación para a plataforma do MIT. O MIT non sei se sabedes, pero é unha das universidades pois que máis impacto ten a nivel do mundo, tanto polas súas achegas científicas como por patentes, como por profesorado, etc. Perdade. Entón, que estou facendo outra cosa que debedes facer cando gravades. Antes de falar, sempre bebede auga para aclarar a vosa primeira ferramenta antes que a cámara, a vosa voz, que este sempre hidratada para que a voz flúa e non teñades carraspera, etc. Bien, vos dicía que este chico, Philip Guo, o que fixo en esta publicación que tedes aquí, How Video Production Affects Student Engagement, Empirical Study of Mock Videos. Os vídeos mocks son uns vídeos estilo webinars moi grandes, como de distribución masiva para todo o mundo. Entón, o que querían facer o MIT era optimizar. Si un profe facía unha aula de Moodle feita con explicacións en vídeo, de que xeito podían optimizar isto. Entón observou millóns de vídeos, millóns de reproduccións, e o que viron era o que vos dicía, que si os para tutoriais os vídeos eran de 3-5 minutos, o que se chama o engagement, que é a motivación do alumno co obxecto de aprendizaxe, neste caso é un vídeo, pois aumentaba e mantíñase durante máis tempo. Si eran máis longos, a partir de eses 5 minutos decaía bastante. E o mismo coas leccións. Si era unha videolección, como a que vos pode facer ou a que vos fixeron os vosos profes durante o terceiro trimestre do curso pasado, pois ese tempo xa pode ir ata os 7-9 minutos, incluso 11-13, sin que decaia a atención do alumno co vídeo. Bueno, pois isto foi algo que eu apliquei e que comuniquei sempre aos meus colaboradores de que as publicacións científicas pois dicían isto, e entonces pois adiante con estas premisas, ¿no? E logo hai outro motivo. Se facedes algo curto de 3 minutos, se programades para facer 3 minutos, é doado que o rematedes, vale? A non ser que se torza moita cousa, un vídeo de 3 minutos é moi probable que o rematedes. Entonces, é mellor ter un vídeo curto de 3 minutos que non un de 7 minutos a metade e que nunca vai ver a luz, pois porque no minuto 5 xa estades fartos de gravar, xa non vos funciona o que queríades facer, etc. Entonces, mantedevos en vídeos curtos ao inicio, vale? Bien, que vayades falar de algo significa que tedes que saber do que falades. Non vale poñerse diante de unha cámara e empezar a falar sen máis, non? E máis falándose dun vídeo científico. Bueno, na miña opinión, eu penso que non, vamos a ver, podedes dar a vosa opinión ao final, por suposto, pero tedes que ser rigorosos co que decides, e para iso
pois non chega con ver vídeos de YouTube no TikTok, a ver o que di outro youtuber ou o que di outro instagramer, etc. Non. Existe unha cosa que se chaman libros, que coñecedes todos, verdade? Entón, nos libros hai información valiosísima. Aquí tedes a Rocío preparando unha saída que íbamos a facer ao Courel para falar do cástico no Courel e do glaciarismo. E aí nos tedes pois, con bibliografía específica do lugar, da zona, documentándonos, mirando en Google Earth previamente, vale? Google Earth tamén é unha ferramenta fantástica porque nos permite a vista de paxaro pois ver un montón de localizacións, ver as que sospeitamos que poden valer, logo, por suposto, en este apartado de consulta é, unha vez que tes unha idea de onde vas a gravar, pois consulta a xente que saiba ainda máis. Se esta xente, novamente, pois pode ser que se sean youtubers, non te digo que non, se son expertos en xeoloxía, que se me ocurre algunha xente como venme agora a cabeza unha cale que se chama Geología en el Campo, que son de profesores que falan de xeoloxía, pero hai investigadores, hai catedráticos de xeoloxía, de xeografía física, etc., aos cales preguntarlle, que seguramente te poden atender un momentiño, resolver dúbidas. Entonces, sempre pensade niso. Si hai alguén que sabe máis que vos e vos pode orientar para unha comunicación do tipo que sexa, adiante se vos atenden. E sobre todo, antes de molestar a xente, vos lede, documentádevos, vale? Documentádevos para levar as cousas claras e sexa resolver as dúbidas. Preguntar a outra xente non é que vos fagan eles o traballo, senón que vos resolvan as dúbidas. De igual xeito que aos profes, pois lle consultades as cousas concretas. Bueno, entonces aquí temos a Rocío consultando mapas, etc. E para facerse o clip primeiro nos documentamos moito. Moito. E unha vez que nos documentamos, fixemos o que fai un bo profesor. E o que fan todos os profes cando empezan esta profesión, facer uns apuntes e uns powerpoints. Pois a idea é a mesma. Aquí vedes na esquerda os apuntamentos. Nós antes de facer un vídeo, o que facíamos eran os apuntamentos, os que teríades vos nun libro, o mesmo, ou os que vos deixarían os profes na fotocopiadora do vosso centro. Bien, esos apuntamentos son o currículum, o que nos queremos contar no vídeo. E son os apuntamentos, pois, por excelencia que ti desearías facer. Entón facemos iso. Pero estes apuntamentos que ti tes aquí en escrito son diferentes dos que nos facemos para o guión. Entón estes son apuntamentos. Vou a poñer aquí, a ver se podo. Vale. El láser. Vale, estes son os apuntamentos e aquí temos o guión. Este guión é moi parecido aos apuntamentos, pero aquí o que facemos é guionizalo, que consiste en meter interseccións, meter conectores que funcionen, porque non é o mesmo leer un apuntamento que leer un guión. Cando nos lemos uns apuntamentos en alto, nos damos conta que soa robótico, que non encaixa. Entonces o que temos que facer é meter conectores, meter expresións máis coloquiais, meter interseccións, que pasa? Hola. Entón, iso tenemos que dicilo, por tanto, temos que escribilo no guión. É como nas películas, vos sabedes que existen libros, como pode ser El Padrino, ou como pode ser os libros de Harry Potter, pero cando fan a película, existe un guión, hai unha adaptación do texto ao guión, ao que se vai decir a cámara. E eso hai que facelo, porque vos vai a facilitar todo moitísimo e desaforrar moito traballo, de verdade. Isto, como sempre, pois crédeme que se aprende eu aprendino polas malas. Tamén inicialmente facendo videoleccións, puñame diante da cámara a falar e logo empezaba, como iba dicindo cortaba, comezaba de novo. Todo iso leva moito tempo. Logo en fases posteriores de edición, porque hai que cortalo, hai que eliminalo, non te gustas. Bueno. Por tanto, é moi aconsellable que pensedes de antemán que o que ides a dicir. Tampouco é necesario que escribades todo, sino que ás veces conter pois unha folliña con unhas palabras clave do que se vai a comentar a cámara, pois pode valer, se non tedes tempo de falar a guión, vale? Bueno, entón xa temos un guión feito. O seguinte, antes de coller unha cámara, fixade cantos pasos, pois é facer o guión técnico. Aquí tedelo. Entonces, aquí tedes
A ver, vuelvo a poner aquí, presentación. Que se a terra é máis plana que a terracha. Que nos intoxican cos chemtrails. Sí, eso. Perdoade, estou dando o volumen agora. Os que deixan os avións. Que o home nunca estivo na luz. Bueno, entón a idea é a seguinte. Vos vedes que aquí eu estou falando, entonces collen un plano, que é este que tedes aquí, a cámara Xacobo, e aquí recursos que vou empregar: o fondo azul cuadriculado científico, capturas de pantalla, que son as que estades vendo, as noticias que acabo de falar sobre os chemtrails, terraplanismo. No seguinte plano, que este que estades vendo aquí, a cámara Xacobo, vale? Plano, e aquí dice primeiro plano, que é este que tedes aquí, centrado no centro, mentres que no anterior, se vos fixades, era un plano medio, a dereita, situado a dereita, para que foran aparecendo aquí as capturas. Bueno, pois isto é un guión técnico, isto é a miña receta de cociña para o plato, ou se queredes, pois as instruccións de IKEA para montar un moble. Todas as grabacións que fixen serían as pezas do moble do IKEA, e logo como as monto? Pois con guión técnico. Entón, este guión técnico colle o guión que tiña aquí e o leva pois a un aspecto máis técnico no que vai dicindo. Eu previamente, antes de editar nada, de facer ningún vídeo e de gravar, pois penso en que fases vou estar en off, en cales se me vai a ver, as localizacións onde acontece isto, que tipo de recursos vai haber para... porque igual falo dunha noticia sobre o terraplanismo e eu previamente penso que vou facer iso así, que vou falar desta noticia. Vamos a poñela por aquí, creo que era esta de terraplanismo, pero previamente, antes de gravar, teño que comprobar se atopo alguna noticia para poñelo a cal eu faga alusión. Entón, isto é o que se chama como guión técnico. Darte de conta de todos os recursos que tes para poder montar o teu vídeo en condicións. Novamente, o que vos dicía, isto aprendino polas malas, porque eu facía esta fase cando estaba montando, entonces eu se me ocurría falar pois de terraplanismo e quería ou imaginade, quero falar de antivacinas ou de un homeópata e nomeo a Pamies, por poñer un caso, e non teño ninguna imaxen ou vídeo que poida empregar en Creative Commons, que non tiña copyright. Pois xa me fastidiaron, como fago logo? Entonces é mellor no guión cambiar esos aspectos para que non te vexas con sorpresas. Nos vídeos de glaciarismo, pois me pasou o mesmo, non? Que igual falabas de unha morrena glaciar, eu non podía irme a Suiza a gravar unha morrena glaciar, entón tiñas que buscar de alguén que che pasara, que che cedese pois unhas secuencias de dron, non? Para poder metelas. Pois previamente, antes de facer o vídeo, antes de dicilo a cámara, pois tes que contactar con alguén que che dé permiso, sabes que vas a ter ese metraxe, entón a partir de aí sí que podes meter no guión. Entonces, vos probablemente o teñades máis doado, sino, entonces considerade que material vou a necesitar para facelo, tal. Teño? Sí. Vale, entonces o meto dentro do meu guión técnico. Bueno, chega a seguinte fase: localizacións e solicitudes. Isto, cando gravamos en exteriores, é importante porque ás veces pois non podemos gravar nunha localización determinada. Igual estamos nunha zona que é un parque nacional, pensade no Parque Nacional de Illas Atlánticas, non podo meter un dron, porque as multas comezan en 4.000 euros, ata os 200.000 euros. Non é broma. Entón, hai que saberse legislación, hai que saber se podes, non podes, hai que saber se te dan permisos, non hai permisos. Entonces, por exemplo, que saibades que se vos tedes un canal de YouTube e ese canal está monetizado, ten anuncios, non podes usar unha imaxen de dron, porque eso sería uso profesional. Teríades que ter o carné de piloto profesional, aínda que agora, 31 de decembro, vai cambiar a lei e vai ser un poquito máis flexible todo isto, ¿no? Pero a día de hoxe non poderíades. Entón, habría que pedir, pois, espera que non estades vendo a presentación, perdón. Habría que pedir permisos, tanto a medio ambiente, porque
en moitos vídeos gravamos en zonas que forman parte de Rede Natura 2000, aí sí que podes gravar, xa non só volar un dron, sino gravar, de acordo, gravar con unha cámara normal, hai que pedir permiso. E iso se solicita pues, a Consellería de Medio Ambiente. Hai que pedir permisos e non chos dan dun día para outro. Nalgúnas veces foi pues, cunha antelación de 10 días chegou, en outros casos houve que esperar mes e medio que nos contestasen. Entonces non vale dicir, mañana vou a gravar, dádeme permiso, por favor. Non funciona así as cousas. Entón, hai que pedir localizacións e permisos, vale? Non deixades isto a azar, porque hai sitios nos que non habrá ningún problema e outros nos que sí. E por suposto, todo isto antes de gravar tamén considerade nas limitacións. Eu nun vídeo que aínda non bichedes, pero que xa está grabado, a ver se un día o sacamos, está aí todo, pouco falta para poderlo sacar. Estamos falando das condicións que se dan no modelado costeiro e os factores que afectan, non? Entón temos aí a Alberto, e aquí aos pés, vou poñer en grande para que o vexades, ten pois unha GoPro, que é a mesma GoPro que estou empregando aquí agora para gravar, para esta charla. Bueno, pois eu no guión metíamos de que as ondas eran un dos elementos porque transportaba en suspensión pois area, etc. Entonces queríamos gravar como unha onda se achegaba e como pasaba por riba da cámara e ao quedar asolagada embaixo da auga pois se veía área en suspensión. Entonces, eso colocas no guión, pero pregunta, ti tes xeito de facer iso? Porque se non o digas nin o coloques, vai ser complicado. Entón, neste caso, sí, tiñamos unha GoPro, esta que amoso aquí, que ten carcasa, entonces podíamos facer. Pero ás veces tamén vale, se vou gravar esta secuencia e vamos a ter que mollarnos, isto era outubro ou novembro, xa non me lembro. Aí parece que vai verán, pero era un día de fresquito. Ainda de soleado, Pois aí temos a Alberto que se tivo que remangar, entón temos que ter en conta, pois levate unha toalla, levate roupa de unha muda por se acaso te mollas, porque íbamos a pasar todo o día, non valía aí que me mollo a casa correndo, non. Víamos de Coruña, isto era en concreto pois na praia da Barra na ría de Cormelaxe, ata chegar a casa tardaríamos moito, habría que levarse unha muda, habría que levar bocata, todo eso temos que ter en conta antes de gravar. Y por último, como os decía, somos un equipo e hai que consensuar. Temos que estar todos de acordo no que vamos a facer, como dicimos, etc. Entonces, hai que darlle voltas ás cousas, discutilo e logo, pois nada, ás veces, si había material que non podíamos conseguir de Creative Commons, como vos dicía, vou a facer unha cousiña, vou abrir aquí un pouco. Estou vendo que tiña pouca luz por aquí. Dame un segundo. A ver se ahora me des un pouco mellor, con menos sombra. Creo que un pouco mellor, ¿no? Mientras non me mete para adiante, vale. Vos dicía pues, que habría que crear material ás veces. E aquí nos tedes pues, facendo debuxos. Eu estaba aí revisando unha cousa que fixera Fernanda. Esta era unha tableta digitalizadora co que facíamos algúns dos debuxos das ilustracións para que íbamos a usar nos vídeos. Entonces, desta parte que vos diría, pues o que vos dicía, facede vídeos curtos, decidide o formato e estilo de vídeo, deberíades mantelo durante todo o proceso de creación audiovisual. Pon toda a carne no asador nos primeiros 15 segundos, porque si logo ides a publicarlo no YouTube, xa sabedes que vos sodes usuarios de vídeo en redes sociais, que nos primeiros 15 segundos vais a decidir se sigues vendo ou non o vídeo. Entonces que dé unha idea de que vai ir o vídeo e un pouco a estética que vai a ter. Non vos poñades durante 15 segundos con carteles de introducción, de aparición estelar, non. Directamente nos primeiros 15 segundos que se teña unha idea moi clara de que vai o vídeo e o tipo de formato. Explica na medida do posible do que vayas ti a falar, a narrar, pois con imaxes, que para eso estás facendo un vídeo. Si hai cosas que se poden evitar decir, pero que van a funcionar con imaxes, pois aforra palabras e mete imaxes. Con eso non quere decir que o que te digas non teña importancia, sí, pero trata de empregar a linguaxe audiovisual, vale?
e capta a atención da audiencia. Si é cunha videoexplicación mirando a cámara, é moi importante que miredes a cámara. E cuidado, porque cando nos estamos aquí con un teléfono móvil, vale, falando a cámara, hai moita tentación de mirarse no reflexo, porque aí sai a tua imaxen, e non mirar ao obxectivo, vale? Entonces un dos xeitos é coller o teu dedo, levas o dedo a tua cámara e ver onde está exactamente. Vale, pois aí onde está o dedo, onde deberías estar mirando. Creo que vou a baixar a luz porque me estou quedando un pouco chosco. Oxe, xusto hai unha luz bestial. Cambiei de opinión. Vale. E por último, que este paso aquí busca material multimedia, Creative Commons. Hai cousas como vídeos, imaxes, etc., que non podes usalas porque sí, porque están en internet, sino que tienen que ter permiso do seu autor, e se non tedes permiso, pois buscade material Creative Commons, que é aquel que sube a xente a súas plataformas pois de YouTube, de Vimeo, en Google Fotos, nas que xa das permiso para que outro a use. Entonces, buscade material Creative Commons, vale? Para non ter propiedades co tema do copyright e a propiedade intelectual. Bueno, por fin chegamos á fase de rodaxe. Nesta fase de rodaxe, pois hai que repasar o guión, e repasar o guión significa coller o guión e léelo en voz alta. Porque se non o facedes, o que vai a pasar é que igual algunhas cousas que escribichedes de repente non vos soen ben. Entonces, repasade o guión. Repasade o guión novamente. Aquí estamos os tres repasando o guión. É unha tableta, porque aquí cargo eu o guión para logo falar á cámara. Colocamos aquí encima vou a poñer aquí un poquito. Vamos a ver. Aquí poño a cámara. Entonces aquí abaixo está o guión na tableta e falamos a cámara todo o que está aquí escrito. Pero aínda así, aínda que este no pronter cargado, hai que repasalo. Hai que facer teu o speech, hai que telo moi interiorizado. Por tanto, hai que repasalo. Novamente, porque quería que vos quedara ben claro. Repasa máis. Dícheslle unha volta, dalle outra máis. Como vedes, sempre en todos os sitios onde vamos, antes de gravar, repasamos, e na casa practicamos antes. E antes de deixar o guión escrito, o escribimos falando en alto, porque soa diferente se o... Deixame poñer a cargar aquí o portátil, que non quero que isto se vaya a pique de repente. Aí está. Vale. Vos comentaba que debedes repasalo e escribir guión en voz alta, porque soa diferente de cando escribimos sin máis e soa na nosa cabeza. Vale. E por último, dixen xa repasar? Vale, creo que quedou claro. Repasade antes de falar a cámara. E non só porque quede moi ben o vídeo, sino porque vai vos a forrar tempo logo na edición. Si hai tomas que están mal, logo ides ter que cortalas, ides ter que repetilas no proceso de edición, logo ides ver moitos fallos que ides a ter que volver a editalos, e é moito mellor estar na praia un día bonito falando á cámara que non estar sentado un día de madrugada no teu ordenador editando vídeo. Entonces, repasar o que vamos a decir, de verdade, invertir de tempo. Bueno, pois vou a sacar aquí este punteiro. Vale. A ver se me deixa agora esta. Vou sair da presentación, volvo a cargar isto, que me acaba de dar aquí un pequeno... Bueno, pues no salta aquí. Aquí salta. Bueno, pues aquí temos un día de grabación nun exterior, en concreto na Praia das Catedrais. Fixadevos o que vos decía dos permisos. Ali puña que estaba prohibido subirse ás formacións xeolóxicas e tal. Pois nada, aquí gravei isto, xente que se subía por encima, aparte do perigo
xa non porque colapse este arco, senón porque cando a xente anda por riba dos cantís, se hai xente por embaixo, podedes desprender pedras, por tanto, por favor, respetade as normas que dicían aquí, sobre todo polas multas tamén. Fixadevos que poden caer ata 6.000 euros. Bueno, este é un día de grabación. Entón aí vamos a pregar as catedrais, vamos cargado co equipo, e bo que sempre haxa por aí alguén que nos bote unha man. Aquí temos a Rocío, aquel día nos acompañaba a súa filla María, axudándonos a cargar e a gravar tamén, que aquel día axudándonos a gravar. Mirad o que vos decía, respetad as normas, non podedes ir por onde vos dé a gaña. Aquí vedes que tiña descuidado, non vos metades nas furnas porque hai desprendementos. De feito, o ano pasado morreu unha persoa, e non é só o que vos dicía que colapse aquí, é que se estades andando por arriba, tirades un collo grande, se che cae na cabeza, mátate, non ten que ser moi grande. Bueno, pois isto é a localización. Aí estamos no proceso de gravar, gravamos con cámara, aí estamos facendo autofocus. Moi importante que este sempre a cara ben enfocada, aquí o que tedes, Alberto, que logo veredes escoitando, comprobando que funciona ben o audio. Aquí Fernanda mirando a cámara, que está a un cadrebo, e Rocío falando. Aquí no temos o iPad, donde vai o guión, por tanto falamos a cámara, despois de repasar moito, xa vos lo dixen, non? E nada, eu que estaba documentando o proceso, porque creo que é importante poder comentar o making of, e por si outro profe quere facer algo parecido, pois que se chegaba un día como hoxe, que vos estou ensinando todo o proceso, poder ter imaxes, non? Tamén usamos un micro aquí de lapela externo. Aquí non sei se vedes a Rocío co micro, porque en exteriores, si estás un pelín separado, xa non se escoita nada. Invertir en un micro é un dos grandes consellos que vos podo dar, de verdade. Vale, seguimos coa presentación. A ver si no me... Bien. Cando estamos grabando, que aí víades a Rocío, é moi importante decidir, pois, o plano. Que é o plano? O que vai estar dentro de cámara. Se nos facemos algo moi típico de... Vedes por aí aos directores de cine facendo así, verdade? Mirando a través das súas mans ou imaginándose que o que iría en cámara, vale? O que se vería dentro do encuadre. Moitas veces sin unha cámara, sino simplemente un pequeno visor. Como vai a funcionar o plano? Collo un plano moi aberto, aquí, que se vexa toda a paisaxe. Collo un máis pechado, para intentar evitar aquí a esta persona que estaba paseando o can e se puso a mirar en lugar de irse. Non quería que nos saíran cosas raras, aparte do problema do can, que de repente se puso a gravar cando viu toda a parafernalia. Entonces pecho máis o encadre para que non se vexa esta xente, ou igual decido metelo porque me nos parece interesante. Eso hai que decidilo. Ou un aínda máis pechado, un plano medio curto no que se colla Rocío a partir de en Vigo para arriba. Entonces hai que decidir os planos. Entón, vou a poñer aquí unha serie de planos que aparecen dentro de Xeoclip. Gran plano xeral, que é o que se ve desde arriba. Plano xeral, no que sae a persona en contexto co que está explicando. Eso tamén afecta a animacións que podes facer con Playmobil, vale? Isto está feito con croma. Entonces aquí está o primer vídeo que fixen con Manuel. Entonces colocaba a Manuel nun plano enteiro na localización. O plano enteiro vai desde a cabeza aos pés. Aquí temos a Adela nun plano americano, que é o que corta polos xeonllos. Tamén se chama plano 3/4. Aquí nos tedes, que é un plano americano pues un poquito máis pechado. E entón estos planos van moi ben, americano, medio, porque se ven as mans, os brazos, cando explicamos, e aporta moita información xestual, que dá matices. Aquí temos un primeiro plano que se soe usar cando queremos
aportar emoción á cámara, ou cando queremos aportar pois algún detalle. E estos planos se deben combinar, non debemos gravar nunca sempre o mesmo tipo de plano, deben ir grabados de maneras alternas e sempre ao servicio da narración audiovisual, é dicir, que as imaxes conten unha historia. Estos son planos de detalle nos que podemos contar cosas moi concretas, moi específicas, grabando aspectos pues concretos, como por exemplo aí que era unha simulación dunha corrente convectiva, aquí no medio colocáramos unha bolsiña térmica, entonces ahora veredes como, bueno, non me dá tempo, subía, ¿no? Esto, pois, os pozos dun café para simular, pois, o que eran partículas de suspensión e simulalo con unha capa do manto. Bueno, que vos decía eu antes? Pois que estos planos que vichedes deberíades de ilos alternando. Alternanse porque deste xeito o que facemos é que a nosa mente, ao ir cambiando, a nosa mente non, perdón, a persoa que está vendo o noso vídeo, ao haber diferentes situacións e cambios nas imaxes, fai que a súa atención este continuamente pois activa. Nós, os seres humanos, estamos preparados para, si algo é moi monótono ou se algo é continuo, pois perder a atención. E cando algo chama atención, cando, por exemplo, si estamos preparados, o noso cerebro está preparado para detectar os cambios, quería dicir iso, vale? Entonces, si continuamente hai cambios de plano, o que estamos facendo é chamar a atención da persona. Si os planos son totalmente monótonos, continuos, incluso a nosa cadencia de voz é lineal, non ten cambios de ritmo, non ten cuidado ou enumeracións, etc. Se non facemos iso, ou manter unha narración lineal, o que vai facer é que o noso cerebro interprete como un monótono bla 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 continuo e desconectemos. Por tanto, procurade modular a voz, procurade meter emocións, porque tamén estamos preparados para atender as emocións. Si cambiamos de moi contentos a moi serios a cuidado, atendédeme, esperade, atendédeme, sí? Isto que vos digo é moi importante, modulade a voz. Pois o que vai facer é que o espectador nos atenda e que non perda interese no que estamos contando. Bien, eso en canto aos planos. Unha vez que tiñamos o plano decidido, temos que pensar pois na composición. Temos un plano, pero temos que decidir como colocamos a xente dentro do plano. Aquí temos a Rocío. Entonces, unha das regras máis básicas que vos podo contar hoxe aquí é a regla dos terzos. Si colocades unha persona nun paisaxe, non a colocades no medio, porque queda monótona, queda aburrido. Podedes facelo en algún plano, meter no medio, pero sobre todo, si vai ser para falar desta paisaxe, o propio colocalo nun lado, nun dos tercios, nos que podemos dividir nos 3 tercios verticais, e a súa cara, se é posible, na intersección dos tercios verticais cos horizontais. Isto se chama regla dos tercios. O horizonte deberíamoslo colocar ou bien no tercio superior, vale, aquí, ou no tercio inferior, todo dependendo. Se é unha paisaxe na que o que importa é pois, as montañas, como é neste caso, colocámoslo aquí, a terra que ocupe 2 tercios. Se o importante fose o ceo, subiría un cadre e esta liña me ocuparía aquí arriba, vale? Bueno, entón, regla dos terzos, unha regla compositiva dentro do teu plano para que podades facer maravillas a partir de aí. Existen outros como a sección áurea, seguir diagonais, etc. Pero para outro día. Bien, pois eso no exterior, pero tamén podemos montar un pequeno estudio pois na nosa, a ver se me gravo, a ver, porque non me está saltando, porque teño que editarlo desde aquí, díxame sair novamente, que si non o carga. Vale, aí está. Entonces aquí vedes o que montamos para poder gravar en interior con croma, porque se usábamos un croma, que logo veredelo por aquí, pois o que me permite colocar a persona en calquer parte do mundo. Aí tiñamos marcado o punto no que estaba o enfoque coa cámara para ir rápido. Usamos un micrófono de lapela, que aquí está Rocío con él.
unha luz de recheo aquí, ainda que vedes que por aquí nos laterales tamén tiñamos, e aquí cenital. En este caso grabábamos con dúas cámaras, se vos fixades, un plano máis pechado e outro un poquinho máis aberto. E aquí tedes o prompter, o que vos dicía. Este é un prompter un pouco máis completo. Entonces aquí na tableta vai saindo guión, e como aquí hai un cristal, non un espello, un cristal, como isto ten luz, reflíctese aquí, e por detrás está a cámara. E dicides vos, e o que hai aquí non acolle a cámara, non. Si estás mirando de frente, velo aquí reflitido polo ángulo que ten a luz ao rebotar. Sin embargo, desde a cámara, como é frontal, non se ve nada. Planetas, como nas zonas frías de Noruega, no arquipélago. Bellas toneladas de peso, que foron transportadas pola lingua de xe. Dispóñense na fronte, que son as rutas, que forman a divisoria de sonada por dous. Bueno, pois o prompter, como vos... perdón, o croma, como vos dicía, permítenos sustituir o fondo verde pois por outra imaxen a que nos queiramos. Aquí vos vou a poñer un vídeo. No, este non, perdoade. Vos poñer outro que... A ver se pasa. Por que non está saltando? Este, sí. Exactamente. Perdoade porque saltou o vídeo. Non sei onde saltou. Son cosas do directo, perdoade. A ver se ahora consigo. É este de aquí. A ver. Ahí está. Bueno, pois... Aí estamos. Vos comentaba que o croma o que permite facer iso. Eu teño por aquí un, a ver se o coloco. Aquí o teño. Aquí estou co croma colocado. Entón, este tipo de cousas que víades antes normalmente se fan a posteriori, ¿no? Cando se edita. Pero programas como este que estou usando, que é o OBS, que é un software gratuito que está a vosa disposición para Mac, para Linux, para Windows, e que nada, que me permite emitir en directo como estou facendo agora, pero tamén me permite gravar a pantalla e facer croma no momento. Entón teño por aquí unha pequena brincadeira que vos deixei. Sabe? Se me activar o croma.
Vamos alá, vou aplicar yo filtro. Aquí está. Bueno, pois xa desapareceu o meu fondo, verdade? Entón, por aquí. Epa, cale este. Entón teño por aí un dinosaurio. Socorro, poderíamos interactuar con o dinosaurio aquí detrás. E isto nos permite, pois, o que vos decía, esta tea verde que teño aquí, e podría colocar o fondo que a mí me dese a gaña. E, sobre todo, este programinha permite facer en directo, estar interactuando. Tería que... Bueno, podría interactuar con él, facer explicacións en directo, que pode quedar bastante interesante e divertido. E hai outros programas para tableta, como pode ser Touchcast, que nos permite facer isto. Saco... Bueno, xa me quedo así, veña, para que vexades o ben que funciona. Bien, outra das cousas que podemos facer e que son moi doadas é un timelapse. Hai procesos na natureza que son lentos, que levan moito tempo gravalos. Entonces non poderíamos poñer a cámara en forma de vídeo e ala, grava aí, pois non que sei, un día inteiro, como é o proceso dunha marea, aquí vos deixo. Unha marea, como ben sabedes, en o proceso de subida falamos de horas. Se o deixara a cámara grabando, o que pasaría sería que si me quedaría sin batería, me quedaría sin memoria. Entonces o que fago é sacar unha foto cada 3 segundos neste caso. Vedes por aquí a un señor marisqueando, vale? E vedes as nubes pasar moi rápida, porque o que fago é sacar unha foto cada 3 segundos durante horas. Logo esas fotos as coloco nun programa de edición como pode ser Lapsit, que te delo aquí, que tamén ten unha versión gratuita, ou un programa de edición. E lle digo, cada foto desas as pos unha detrás de outra, e no canto de poñelas de maneira individual, o que vas facer é poñerme 30 por segundo, e así durante o tempo que leve. Entón, desa maneira aceleramos os procesos. É o que se chama un timelapse. E aquí vemos, pois, a marea. Para gravarse o clip, pois, houve algún que facer algunha destas técnicas para documentar, pois, eso, a subida dunha marea que tens aquí, o movimento das nubes, etcétera. Insisto, hai unha aplicación que podedes facela con móvil, podedes descargala gratuitamente para Android e iOS, que é Lapsit, que está moi ben. Evidentemente a versión gratuita, pois a resolución é 640x480, sí. Pero bueno, aí está. Tamén hai outras como Stop Motion para algunha animación, que chamase así Stop Motion, que ten dúas versións, unha de balde e outra gratuita, que podes usar. Tamén hai que gravar son cando facemos unha documental científica deste tipo. Hai que gravar son porque se nos falamos de un proceso da marea, etc., e non o documentamos, non metemos unha paisaxe sonora na que se escoite a auga, pois queda raro. E aparte en todos os vídeos nos que aparece unha secuencia de dron, o dron non grava audio, porque senón o que se escoitaríamos sería unhas hélices en continua, como un cortacéspede moi molesto. Entonces o dron non grava audio. Hai que xeneralo de algún xeito. Entón, oye, metes unha musiquita moi bonita, que por eso hai moitos vídeos de dron con musiquita moi bonita, pero se lle queres dar un punto de naturalidade, pois está moi ben que vayas aí a pois o sitio no que vas a gravar co dron ou o que sexa, e lle metas e graves sonido de mar, de campo, de paxaros, do que ti necesites, ¿no? Que estés documentando. E o máis verídico posible. Se non é posible, pois sempre hai bancos de efectos sonoros para meterlle. Outra cousa, comproba que cando estás grabando que se che está escoitando, porque non é a primeira vez que o micro se desenchufou, non se escoite, acabaronse as pilas, tamén nos pasou, mil e unhas. Cando hai que ter en conta moitos aspectos, sempre pode suceder algo.
Creo que vou me poñer aquí abaixo, que quedou un pouco raro, así, flotando, así mellor. A parte así, podemos poñer isto un pouco máis grande, que os parece? Aquí nos vedes tirados na praia, Alberto aquí co pronter para que Rocío puidese falar, porque es que se nos enchía de area e se non veía nada, estas cosas que ten gravar en exteriores é sempre un pouco complicado, porque te cambian as condicións de luz, de repente se te mete vento, tes aquí a cámara e metes ainda máis vento, entón se te enche a lente de areas, horror, eso significa que se te pode fastidiar un equipo que vale 2000 euros, en este caso, que eso insisto, tampouco fai falla ter o noso equipo para gravar, con un móvil podelo facer, de verdade, pero que te entra pánico cando traballas con equipo pues, que é caro e que se te pode estropear. Entonces, canta máis xente para estar ao cuidado das cousas, pues mellor, ¿no? E tamén usamos estabilizadores para poder, en este caso íbamos nunha barca, pois que non se menease a imaxe moito. Estos estabilizadores aquí me vedes manexando pues en frente das praias de San Pedro. Si nos vamos, imaginade, en esta zona rochosa, si fósemos coa cámara en man, iría a trompicones todo. Aínda que vosos obxectivos teñen estabilizadores, os do móvil, con un destes físico que nos tres eixos regula o movimento, pois queda todo moi fluido. E máis seguides por un pedregal, que unha praia de coídos como esta, ¿no? En frente ás illas de San Pedro, na Coruña. E, por suposto, bueno, pues si metes algunha secuencia de dron, te dá o que vos decía, unha perspectiva moi diferente, vale? Porque poder ver a xeoloxía desde arriba, pues te dá a mesma sensación que se estiveras pues, desde un mirador, desde un outeiro. E como vos comentaba antes, además de escoitar, comprobade que o que gravas está ben e que a resolución é a que ti querías. Non poñades resolucións baixas para forrar batería, porque logo vaise ver cando editedes pues, con unha resolución baixa. Moitas gracias, Nuria, que me están chivando por aí, que xa que me mandan un saludo para os alumnos de Nuria que me están vendo e sobre todo me está chivando que escoita perfecto, graciñas. Calquera cosa que me queirades comentar, insisto, tamén polo Twitter, si me chegan estarei atento para comentarvos dúbidas que me fagades agora, e bueno, pues quería darvos unha serie de consellos, porque vos ides a usar un móvil casi seguro, si tedes unhas reflex, pues perfecto, pero con un móvil de verdade que podes facer auténticas maravillas, e aquí vos fixe un pequeno tutorial de que se pode facer, vale? E que consellos deberías de seguir. Voy a ponerlo un poco más grande. Ahí. Qué raro verme aquí. Así. En doble. Son válidos para vosos móviles e tamén para as vosas tabletas, pois lembrade que estas tamén teñen lentes e un montón de aplicacións para facer proxectos audiovisuais super chulos e super creativos. Así que imos aló con eses consellos e escoitade, llame, non digades tips. Sí, por favor, non digades tips. Decide consellos. Estou farto de escoitar tips por todos lados. Debemos lembrar que os móviles son moito máis manexables e lixeiros no caso dunha sesión longa. Para gravar, podemos usar a aplicación que trae o dispositivo por defecto ou algunhas das moitas que están disponibles nas tendas de aplicacións para Android ou iOS. Antes de gravar, limpa ben o lente da cámara cun paniño e comproba que tes suficiente batería. Un truco para aforrar batería e que ninguén te moleste é poñer o móvil en modo avión. Comproba tamén que teña suficiente espazo na memoria, senón xa sabes que toca limpar o teu carrete. Moi importante, grava en horizontal ou cando compartas o teu vídeo verás dúas preciosas bandas negras que non aportan absolutamente nada e son moi molestas.
Se pode escoller emprega un móvil que teña estabilizador interno ou usa un trípode en caso de que non o teña. Intenta gravar sempre coa maior resolución posible. Moitos móviles permiten cambiala. Se non vas facer tomas a cámara lenta, 24 ou 30 fotogramas por segundo é da bordo. Colle o dispositivo coas dúas mans e facendo pinza cos dedos o máis firme posible. Achega os brazos cara ao corpo e espacia ligeiramente os pés. Así asegurarás a estabilidade. Se te tes que mover, faino con pasos estables e periódicos, flexionando ligeiramente as pernas e estabilizando o teu corpo cos ollos, como se fose o paso dun avestruz. Se tes que facer movementos en horizontal ou en vertical, procura que non sexan bruscos. Faino cos brazos pegados ao corpo e xirando a cadeira. Un xeito de estabilizar aínda máis a imaxe é usar un trípode ou un estabilizador se tes que seguir a acción. Busca sempre as mellores condicións de luz e trata de seguir algunha das regras básicas de composición, como é a regra dos tercios. Selecciona na pantalla a zona de focar, tocando o dedo na pantalla a zona seleccionada, e na que queiras facer tamén a medición da luz. Valora a posibilidade de fixar o enfoque e ou a luz tamén, se hai varios planos separados, e queres facer un enfoque selectivo ou unha medición da luz selectiva. Normalmente faise aguantando na zona desexada ata que cambia a E a F. Non uses o zoom. Moitos móviles non soen incorporar zoom óptico, senón que é digital, o que vai facer que perdas calidade. Trata de encadrar correctamente e que os fondos non sexan moi confusos. Sempre podes sacar cousas que estorben o encadre ao teu plano ou simplemente trasladarte a outro sitio. Busca lugares con boa luz e se alguén fala á cámara, trata que non estea a contraluz. Se precisas un plus, podes activar o LED frontal do teu dispositivo ou facerte con algún foco. Lémbrate de que hai que estar a unha distancia aceitada da cámara, ou non se escoitará de xeito claro o que dicimos e con suficiente volumen. Escapa de sitios nos que haxa moito ruido de fondo ou que sexa molesto. Se grabas en interiores, evita corredores, cuartos de baño ou cocinas. Soe haber demasiado eco. Os cuartos vestidos con mobles, cocinas, librerías, suelen ser os mellores. Observa onde tes o micro e evita tapalo durante a grabación cos teus dedos para evitar ruidos molestos ou tal vez que non se escoite nada. En caso necesario, valora a posibilidade de mercar un micro. O micrófono de solapa permítenos aillar a nosa voz do fondo e que se nos escoite moito mellor. Aínda que os cascos con mans libres do teu móvil pode ser unha boa opción e sempre podemos disimularlos. Bebe un groliño de auga para aclarar a voz e relaxa os músculos da cara cun pequeno tentamento. Probando. Tal é como fan os actores. Cando lle deas a gravar,
Sempre Una pregunta, ¿qué alternativa a material caro como pueden ser cámaras, croma, etcétera, para crear nuestros propios vídeos desde nuestra casa recomendaría? Más de cuál sería el material básico para poder empezar. Esa es mi pero pregunta. tampouco estés demasiado estático ou corres o risco de que pensen que es un maniquí parlante. Mover as mans aportará información ao teu discurso. Vocaliza. Non fales demasiado rápido e emprega cambios de ton que aporten matices a túa narración. Se falas a cámara, hai apps que te permiten habilitar un prompter na pantalla do teu dispositivo. Non te preocupes, este queda registrado na filmación. Repite as veces que precises e lembra, non ten por que sair a primeira. Aquí temos un fondo que é un pouco ruidoso a hora de gravar, pero que pode... Vale? Bueno, pois nada, aquí veíades algunhas das tomas que fixéramos e crédeme que ás veces hai que repetir varias veces, non sai a primeira. E se non sai non pasa nada, vos repetide ata que saia, de acordo? Bueno, logo tocaría os programas de edición. Entonces todas esas tomas que fixemos antes hai que facer unha escolma de cales son as boas e hai que editalo para que a nosa historia pois cobre vida. Por agora son simplemente un montón de tomas grabadas, repetidas, e hai que montalo e que teña xeito, diferentes planos. Entón, aconsello-vos Shotcut, que seguramente alguén me pregunta que programas de edición pode usar para o ordenador. Pois mira, Shotcut está fantástico, é gratuito e é multiplataforma. Outro máis avanzado, que é o que estades vendo aquí, o DaVinci Resolve, neste pedazo pantallón que nos deixaron uns días para editar no CFR da Coruña. Un saúdo por aí a Óscar e compañía, a toda a xente, a todos os asesores do CFR. Moitas grazas, sempre polo vos apoio. Entón, outro máis potente é DaVinci Resolve. Ten dúas versións, unha de pago e outra gratuita. E a de gratuitas que podedes, é a que estáis vendo aquí, son como as naves de Enterprise. Si se te ocurre, valo poder facer. Moi poucas opcións van quedar na opción de pago realmente. Entonces, si queredes ir a máximos directamente, DaVinci Resolve. O que pasa que igual non todos os equipos van a soportalo, vale? Tedes que ter un equipo potentillo. Outra posibilidade con tableta ou co móvil e Movie. E logo tedes para un montón de opcións. Tedes Shotcut, tedes, a ver, deixadme ver das que uso eu aquí, Shotcut, Quick, está fantástico porque crea uns vídeos cortiños nos que xa ten inteligencia artificial e vos crea o propio vídeo casi sin que teñades que decidir nada. Hai uno novo que provei, ahora vos vou decir o nome que xa casi me esquecín. Do nome, o teño por aquí. Chámase VN. Entón está moi ben porque vos permite traballar con diferentes capas. VN, de acordo? As letras, VN. E hai no para Android e iOS. Entón, se vedes un pouco de publicidade ao inicio, logo vos deixa traballar sin maior complicación e vos exporta un vídeo sin marca de agua, que é o problema que teñen outras versións gratuitas como pode ser InShot ou como pode ser outras que si vos deixa traballar con elas, pero cando ides a exportar, marca de agua aí grande que sempre queda raro, non? Non pasa nada para un traballo escolar, pero si logo queredes publicarlo con un pouco de calidade. Entonces, aquí diferentes opcións que vos daba. Bien, usade recursos multimedia. Hai un montón de recursos Creative Commons. Eu todos os vídeos que subo, tanto eu, bueno, digo eu porque está na miña canle, pero somos nós, porque é algo que decidimos eu os compañeros, todo o equipo de videoproducción que vos presentei antes. Todos os vídeos están en Creative Commons, calquera pode usalos, calquer profe pode descargalos e coller unha secuencia concreta nosa para que nas súas clases a poida usar sin necesidade de, oye, Jacobo, dáseme permiso? Sí, damos vos permiso, porque está subido en Creative Commons. Entonces, usamos música de outra xente, como esta que teño aquí de Bensound, Freesound, Pixabay para imaxes, en YouTube tamén se pode buscar un material Creative Commons, Flaticon, etc. Hai un montón deles. E por último, pues compartir, que xa vos dixe, compartide
o que facedes, compartide as vosas producións, facede videoconferencias como que fago agora para dar a coñecer o proceso e o fluxo de traballo para que outra xente poida facer o que facedes vos e entre todos pois avanzar moi rápido. E colorín colorado, este coto rematou. Teño xa por aquí algunhas preguntas. Entón, a ver que me di Nuria. Digo, Nuria non, perdón, Inés. Nuria sí que teño algún alumno de Nuria que me mandou por aquí preguntas, ou xente que me mandou tamén polo Twitter. Vamos a ver as que están ahora mismo no chat de YouTube. A ver que me di Inés. Perdádeme, pero me van chivando aquí polo teléfono. Mentras me vai respondendo Inés de si hai algunha que lle mandaron a ela, vou poñervos algunhas preguntas que me chega por aquí. Unha é de Uxía Fernández de primeiro C. Mellor que vos lo diga ela e logo vos transcribo, a ver. Una pregunta, ¿qué alternativa a material caro como pueden ser cámaras, croma, etcétera, para crear nuestros propios vídeos desde nuestra casa recomendaría? Además de cuál sería el material básico para poder empezar. Esa es mi pregunta. Bueno, pois o material básico para comezar, un móvil. Eso sí, unha gran vantaxe sería usar, xa o biche de salir no vídeo, pois un enganche para... Tiño por aquí, debería telo, sí, vale. Un enganche para o teléfono, para poder colocalo en algún sitio e se non hai ninguén grabando vos, pois que podades ser autónomos, e eso iría sobre un trípode, vale? O colocaríades aí, entonces vos daría estabilidade, porque un vídeo que se va movendo continuamente con exceso de movimento queda raro. O segundo gran invento que podedes facer é pois usar un micro destes para o voso móvil que valga pouquiño e que vaya aquí unido a vosa camisa. Se chaman micrófonos de lapela, de solapa. Entonces, un vídeo que se ve moi ben, estupendamente ben, pero que se escoita mal, ides abandonalo rapidamente. Pero un vídeo que se escoite moi ben, aínda que a calidade de imaxe non sexa moi boa, e vos quedades, porque aí está a radio, verdade? Onde hai máis de 100 anos a tope, e a imaxe non matou a radio, porque se escoita ben, ten vixencia, ten valor o que fagades. Por tanto, un bo micro sempre está ben. Se non tedes micro, pois cando usades a cámara non vos poñades moi lonxe, pero xa sexa do móvil como dunha reflex como as que podemos usar nós. De feito, o audio que entra por unha reflex non é moi boa, nós sempre usamos micro, pero eu que sei, a 3 metros a calidade do audio xa é unha birria. Sempre colocadevos cerca, se non tedes un micro, para que se vos escoite detidamente. Eu teño aquí un micrófono de estudio, aquí eu vos lo meto. Entón, se vos fixades, estou a canto, a ver, menos dunha cuarta, vale? E para que me escoitedes ben. Vou a poñer un pouco atrás. Hola, que tal? Vedes xa como cambia bastante a calidade do son. Entonces, canto máis cerca vos a voz do audio, moito mellor. Entonces, móvil para empezar a gravar, máis que de sobra. Croma, pois croma pode ser un trapo verde que tiñades por casa. E este programa que vos dixen antes do VN, o OBS, o Studio, co que estou grabando isto, vou a activar por aquí unha cámara. Vamos a ver, perdónademe, onde está a miña webcam? Aquí estou, o Studio. Isto raro que teño aquí o croma, vou desactivalo. Vamos a ver. Bien, aquí está unha webcam. Vou vos ensinar un pouco a locura esta. Bien, aquí teño un ordenador no que teño o OBS, que este programa gratuito que vos dicía que podedes usar, que está aí e que funciona bastante ben, tanto para emitir en streaming como para gravar e facer captura e logo emitila cando vos queirades e editalo. Aquí teño unha segunda pantalla para que o que estou vendo aquí pois capture esta. Teño por aquí un foquito que podes usar. Bueno, este é un focazo, tampouco que carísimo, pero podes usar unha lámpara ou aínda mellor. En Ikea existen estos lámparas estilo chino que de papel en forma de globo, ¿sí? Entonces eso serviría como difusor. Eso, que valerá, que sei, 10 euros, con unha luz no medio, con unha bombilla potente, o balón vos faría difusor, entonces xa vos valería para ter ao lado
e que vos ilumine correctamente e que non vos cree sombras fortes. E logo aquí teño, pois, como webcam, en lugar de usar esta webcam que é a que estou collendo agora, que dá unha calidade así, vamos, está bien, é unha boa webcam, pero dá ainda máis, pois, unha GoPro, das que tiña, xa por aí de segunda man, esta de segunda man, conectada directamente ao ordenador, pois, con unha capturadora. Esta, os que facedes streaming, non é a del gato, que vale 150 euros, non, esta valeu 8 euros, 8-9 euros, e que conectado aquí esta GoPro me dá Full HD e vedes que a calidade é bastante boa. Entonces, fixadevos que solución. E isto é un cable que vai de mini HDMI a HDMI a capturadora, vale? E isto colle OBS directamente. Non necesitamos este croma. Con un trapo verde ben colocado e ben estirado xa nos podría valer, vale? Bueno, desactivo esta cámara. Bien, ¿qué más preguntas tengo por aquí? A ver, que me... a ver, Carla Brito me pregunta, ¿cuánto tiempo te lleva editar un vídeo de 3 minutos? ¡Ah! Boa pregunta. Voy a sacar esto de aquí, porque si no, non ten sentido. Este fondo agora mesmo. Vamos a poñer o GoPro, o filtro. Desactivo filtro. Aí está. Canto tempo me leva un vídeo de 3 minutos? Todo depende do tipo de producción que fagas, de acordo? Si son como as de Xeoclip moi elaboradas que bichedes, por cada minuto de vídeo hai en torno a 5 ou 6 horas de producción detrás. Pero de producción, desde que penso nos apuntamentos, me documento, falo con un catedrático de xeoloxía que me asesore, que me resolva dúbidas, falo con outra persona que me dá unha localización do sitio onde tes que ir a gravar, o que te consella, ir ali, o tempo no coche, todo eso, o tempo que pasas editando o vídeo, o tempo que pasas escoitando e discutindo con compañeiros, ata que por fin o emites en YouTube, todo eso, por cada minuto, 5 ou 6 horas. É dicir, un vídeo de 5 minutos nos leva 25-30 horas. E editar, pues, no programa de edición leva o seu tempo, pero todo en función de se o fixeches moi ben previamente, pues te leva menos a edición. Si fuches pouco ordenado, pues te leva moito máis. Raquel Morel me pregunta si gastas dinero para gravar. Ja, ja. ¿Qué vos pensades? Que isto no lo coloca aos señores da Consellería. Por suposto, todo o material. Bueno, teño que decir que o CFR da Coruña nos prestou os micros e nos prestou un aula para gravar e poñer todo a cachivachada e non ter este... Bueno, ahora mismo só temos aquí un croma, ¿no? Pero hai veces que o meu estudio parece, pois, non sei, os estudios da Metro. Pero no, o equipo é todo noso, vale? Nos prestaron un micro, xa digo, CFR da Coruña. Gastamos moitos cartos. Cando digo cartos son miles de euros. Xa só en gasolina, comidas fora da casa. Vos pensade que falando do cástico nos fomos a Cuenca, pois hai que pasar, non sei, 5 ou 6 días fora. Cando fomos a gravar as Covas de León, pois tamén outros 4 días fora. Con nenos, eu teño nenos pequenos, non os podíamos deixar, se me levo a familia comigo, o neno chora polo camiño, hai que parar de camiño nunha gasolinera, darlles de comer o que é dicir, gastas moitos cartos en facer isto. Non sabría decirte exactamente, pero falamos de o equipo miles de euros, sí. E si que queres saber o concreto, un día me escribes e digo en concreto, pero tampouco ten por aí. Que máis preguntan por aquí? Anxo Freiría pregunta, que te anima para seguir adelante en YouTube? Pois vos, claro, eu son profe e o leitmotiv de un profesor é vos, o alumnado, facer material para vos, mellorar que a aprendizaxe para vos sexa un chisco mellor que a que foi para mí, pois porque a tecnoloxía avanza, entonces eso me posibilita novos entornos de aprendizaxe con vídeo, con por exemplo, con vídeo 3D ou realidade virtual, que xa empezamos a facer algunhas cousiñas en Xeoclip, que podes ver na nosa página web. Se entrades en xeoclip.com e entrades en 360, veredes unhas unidades que fixemos xa en realidade virtual. É sempre iso, facer material
unha en galego, porque hai un montón en castelán e ben feito, moi ben feito, entonces en galego é moi importante. 2, que se sean curtiños que se adapten á aula. 3, que romper as barreras físicas da aula, que o esforzo que fago para o meu alumnado que vos poida valer para outros alumnos que estedes en outras partes de Galicia e do mundo, xa vos digo, a 50% da xente o veden de fora, e a máis pensade que cando chegou a pandemia un montón dos vídeos que tiñamos xa feitos de repente tiveron unha vixencia total, porque facilitei o traballo a outros compañeiros que non sabían editar vídeo, pero xa había videoleccións creadas. Entonces fantástico, porque para eso se fai, pero sempre o motivo sodes vos, vale? E que me dedes ánimos no YouTube e o que sempre se dice, eu non dou a turra con eso de, bueno, dadelle campanita, suscribidevos. Mira, si vos considerades que o material é bo e que está ben suscribirse, suscribidevos, pero non me gusta dicirlo continuamente no vídeo, me parece un pouco pesado. Vale, Anxo Freiría pregunta, que te anima máis? Esta xa fixemos. Pablo Maceira pregunta, que le recomiendas hacer, directos ou vídeos editados? Todo depende. Non é o mesmo unha obra de teatro ou unha película. Cada cousa ten o seu valor. Entonces, esta emisión en directo ten o valor que está tendo agora mismo, que é para facer unha reivindicación que queremos máis ciencia en galego, que haxa máis medios, que haxa máis material, etc. No, vale? E entón vos me facedes preguntas agora por aí, polo teléfono, vale? Tacatá, e entón en directo, ten o valor do directo, vale? Vos pensade un partido de fútbol en directo non é o mesmo que se o vedes en diferido. Pois isto agora mesmo. Que pasa? Que si no partido de fútbol ven, eu que sei, un Águila Real, sábeme dicir unha animalada, un Águila Real que colla a pelota, se leva o balón e non hai máis balones, acabou o seu partido. Sin embargo, si eu ese partido o gravo e logo mando a alguén a comprar unha pelota o traio ao estadio, siguen xogando, eu edito e queda todo como se non pasase nada. É dicir, que os vídeos editados teñen que ter outro tipo de confección, de feitura, de acabado final máis traballado, ¿no? Menos máis ao concreto, con un guión ben elaborado no que vaya directo aos puntos que interesan. Entonces, cada cousa para o seu momento, vale? Eu creo que alternar as dúas cousas é fantástico. Poder alternar un directo como agora con un vídeo editado, pues é ideal. Bien. A ver, vamos a ver preguntas que me manda por aquí Inés. Cal é o programa para o fondo verde? Inés, se me dis quen o preguntou, así logo o cito, porque sei que ao noso alumnado lle encanta que citemos nos directos, e logo ainda estamos a tempo de que eu o cite, e gracias pola pregunta. Para o fondo verde, bien, o croma podemos sustituílo co OBS ou BS, vale? E en directo podes sustituílo ou podría gravar e logo editalo, vale? Grava un vídeo, en lugar de emitir en directo, o gravo, o edito con calma e o OBS funciona porque é tan fácil como usar. Mirade que fácil. Vou coller a webcam e ver a miña pantalla. Perdade o tembleque. Entonces teño por aquí esto. Vedes aí que pone webcam, marco webcam. Voy aquí a filtros e teño configurado un filtro. No, webcam, no, perdón. Teño que marcar a GoPro. Doulle a GoPro. Vou onde pon filtros, este OBS, e lle digo, venga, activa o croma. Xa está. Mirade que rápido é. Así de rápido. Bien. Volvo como estaba. Webcam fora. Deixo por aí xa activado o croma para perder o tempo. Entón, eso co OBS. Outro para iPad que fai croma en directo é Touchcast. É para un iPad, insisto. Pero logo aplicacións como o iMovie tamén o fai croma. Camtasia Studio, que para PC fai croma. DaVinci Resolve fai croma. Tamén ese é bestial. É o que mellor fai croma con moita diferencia, pero tens que ter un equipo potente. E hai máis aplicacións de móvil. Deixadme ver que algunhas que descarguei para probar e dicirvos que me gustaron.
A ver, porque non as deixei aquí ordenadas. E o meu fillo estivo xogando co móvil e me desordenou todo. Cousas que pasan cando tedes nenos pequenos. Tempo verá, calma, tempo verá que vos pasen estas cousas. Bueno, ahora non atopo. Hai aplicacións que vos fan croma. O que pasa que as aplicacións de móvil normalmente, pues, para que estas cosas funcionen ben, suele ser a versión de pago e se non vos mete unha marca de agua, que é o fastidio. Vale, máis preguntiñas que me facedes por aquí. Cales son as especificacións do teu portátil? Bien, insisto, co móvil xa podes facer moitas cousas e non ten que ser un mega móvil, vale? Un móvil dos que sei que tedes vos de 100-200 euros, 100 euros eu creo que máis ou menos é algo que tedes moitos de vos. Xa podes gravar e montar cousas, proxectos sinxeliños, sin moito problema, sin moito tranco. Pero, se queredes editar e facer vídeo potente como estos xeoclip que vos ensinei, que un dron grava en 4K, as cámaras gravamos a Full HD mínimo coa nova cámara de 4K, o cal me permite facer cambios de plano porque teñe suficiente resolución, pois necesitas un portátil potente. E un portátil potente significa, eu ahora mismo non faría eso con menos de un procesador que sexa un i7, con 16 GB de RAM DDR4, que son as configuracións do meu equipo, e unha gráfica Nvidia dedicada potente, vale? Hoxe en día, eso como se traduce en cartos? Pois os ordenadores gamer que tedes algúns de vos, que me consta, que teño alumnos que son gamers, pois eses van perfecto, pero un equipo de hoxe en día de 100-800 euros, cunha gráfica tal, poderíades facer o que fago eu sen moito atranco, vale? Editar vídeo non é barato porque consume moitísimos recursos. Entonces, eso sí, non fagades, podes facer proxectos sinxelos, vale? Nos que non metades moitas pistas de vídeo ao mesmo tempo, pero se facedes varias necesitáis un equipo potente. Con equipos máis xixeliños, Camtasia tamén vai editar, etc. Que procesador manexas? Bueno, creo que vos lo dixen antes. Teño un i7 octava xeración, no meu caso. Blackbuster. Blackbuster que? Non sei que me dicides aquí isto de Blackbuster. Inés, me podes dar máis algunha pista sobre que é isto do Blackbuster que me puxechedes? E os nomes dos rapaces que fixeron a pregunta para citalos. Vou entrar un momentiño no YouTube a ver se dixechedes algo máis por aquí no chat. Vale. Este xa respondín. Hai por aí chorradas. Non digades chorradas, por favor. Non digades chorradas no que logo queda aí para a posteridade no chat do YouTube. Con que equipo empezaches? Con que equipo empecéi? Bueno, pois empecéi cun equipo moi sinxeliño, con unha bridge que seguramente que as coñecedes, teño por aquí. Un trípode e unha bridge que son... Epa, esta non é a bridge. A bridge está aquí. Estas son as bridge, que son cámaras que non teñen ópticas intercambiables, de acordo? Que ten un zoom, entonces daba unha calidade que era HD, 1280 por 720, e con eso gravei os primeiros vídeos de meteoroloxía, os de meteoxenios, igual que usando unha tableta, un iPad 4 que daba calidade HD, e con eso xa facía croma e todo, vale? Algunhas veces si non podía conectar o micrófono directamente á cámara, o que fago é un micrófono o conecto ao móvil e gravo audio por separado e logo monto no procesador de vídeo. E ese era o meu primeiro equipo, un trípode, un micrófono, esta bridge que de segunda mano valía 100 euros, 100 algo euros. Con isto xa máis que de sobra. O importante, o que os decía, o formato que queredes contar. Vale, unha pregunta moi interesante. Bueno, esa pregunta que con que equipo empezaches foi de Noah Forslund. Gracias por esa pregunta. Espero que te quedará claro. Especificacións do portátil era tamén Noah. E Blackbuster preguntou cal era o programa para o fondo verde. Vale. Me bendigo por citarvos, que sí que vos gusta.
Pregunta Belén Martínez: que consellos darías para superar o medo escénico? Gran pregunta. Porque en todos os cursos de videoproducción a xente se complica a vida en que programa edito, con que máquina gravo, pero antes que todo iso, vos, como ides a falar? Como vos ides a ver? Como ides a proxectar a voz? Entón, antes de gravar nada, xa vos lo dixen, practicar moitas veces para que fagades vos o guión, e logo a voz probar a, por exemplo, empezar 25, 23, 19, 17 e tamén xesticulando, vale? Sorrindo, si é que, bueno, sorrindo si é que toca sorrir, porque igual estás falando algo moi serio quando toca, pero se estás comunicando en directo como é agora, pois cando vos sonrides, modulades a vosa voz, e cando vos xesticulades a cámara, ainda que non saia, estou xesticulando, e se eu movo as mans, modulo a voz e ten diferente ton. E cando vos se nos rides, colocades as cordas vocais de maneira que a proxección é boa. Tamén se podedes, se vai ser unha narración, poñedevos de pé. Eu agora estou sentado por comodidade, bebede cada pouco, fixadevos que agora xa estou con un pouco de carraspilla, que non se vexa. Si para un vídeo, pois que non se vexa antes, e logo eso, probar, contar para atrás, modulando 19, 17, 16, 15, etcétera. Probar, no, probando 1, 2, 3. Iso axúdate a perder un pouco de medo escénico a voz. E logo verse e estar de acordo consigo mesmo. Eu cando me veía as primeiras veces decía: oh, pero eu non sou así. Oh, pero eu realmente teño esa panzola. Oh, Dios mío. Ah, teño calva. Sí, tes calva, sí. Tes un pouco sobrepeso, sí, a túa voz soa así. Eso é o que veo o teu alumnado todos os días. E ainda así, pois, pasan ben contigo, aprenden, disfrutan. Bueno, pois se é o que teñen todos os días, cal é o problema que me vexan en vídeo? Hai que aceptarse. Falamos sempre de aceptarse un mesmo, verdad? Coas campañas. Bueno, pois, hai que aceptarse. E hai que facer as cousas ben. Se facemos as cousas ben, con o mellor que podemos e con honestidade, pois, tratar de dar boa imaxe e xa está. E sí, ao principio dá un poquinho de medo poñerse directo, pero eso pasa co tempo. Con que equipo vale? Vale, me decía Belén Martínez, dende o IES Xesús Taboada Chivite. Entón, Belén, o que che comentaba, hai que quererse a un mesmo, o que ves diante do espello é o que vai capturar a cámara. Si te queres a ti, que é o que temos que facer sempre, pois adiante. Eso sí, non temos por que sair sempre diante da cámara. Se inicialmente non nos convencemos, podemos facer vídeos nos que só se escoita a nosa voz, a narración. Ou podemos ser os directores e convencer a outro para que saia diante de cámara. Tamén é posible. Vale? Pois non sei se hai algunha pregunta máis por aí. Vou mirar a ver se me chivaron algunha máis. Vale, eu creo que... A ver, algún máis. Vale, pois eu creo que con esta última pregunta respondida. Moitas grazas de verdade por acompañarme aquí hoxe no día, bueno, nunhas das charlas que se fixeron para celebrar o Día da Ciencia en Galego, o Gallá, que haxa moitísimas máis, o Gallá, que chega un momento en que non teñamos que reivindicalas, que o normal sexa comunicar ciencia en galego con total normalidade, que sei que vai chegar ese día. Así que, nada, me din que por aí que moitas gracias, que vamos cortando, e por suposto este vídeo teredelo en YouTube para a vosa disposición, e vou subir tamén a presentación para que quede a vosa alcance. Dicirvos tamén que en breve estará unha serie de consellos e trucos e leccións en xacobodetoro.com. Por agora veredes unha página un pouco en construcción, pero ides a ter un montón de información tanto para os coles como para os cursos que fago de formación aos profes, con por exemplo, estos días estudando un coa ASPG para profes, e en xaneiro darei outro. Entón, se queres estar ao tanto para aprender, pues nada, aí busca desa información, que haberá tanto en aberto como futuros cursos, vale? E me di
Xente, queremos salir al recreo. Pois nada, aí devos xa, que xa acabei. Venga, chao. Venga, chao, un placer. Chao, chao, chao. Finalizamos, ideo recreo. Y por favor, perdóneme si me extendí. Vémonos, chao.